Bo día, comparecemos hoxe, como xa é habitual todos os meses, para facer unha valoración dos últimos datos do paro e de afiliacións á Seguridade Social. Como insistimos sempre, son datos que debense estudar cunha perspectiva a medio e longo prazo. Perspectiva que nos di que o noso mercado laboral sigue evolucionando positivamente. En canto ao paro, 112.031 persoas, o que quere dicir o mellor decembro da serie histórica. Son 5,73 puntos menos, o que son 6.807 persoas menos nas listas de desemprego. Isto quere dicir que o noso mercado laboral evoluciona positivamente. Isto é transversal nas 4 provincias, nas 7 ciudades e tamén en todos os sectores productivos, tanto na construción, na industria, como no sector primario. En canto ás cifras de afiliacións á Seguridade Social, Galicia pecha un 2025 tamén coa mellor serie histórica. 1.097.000 persoas afiliadas á Seguridade Social, é dicir, máis de 17.000 novos afiliados á Seguridade Social. Isto quere dicir que evolucionamos positivamente, que imos no bo camiño e que os traballos que estamos facendo a prol dun mercado laboral para consolidalo a nivel de integración, dinamismo, está dando os seus frutos.